nun recuncho próximo ás súas casas, un grupo de nenos achegábase ao bosque queimado, con paso alegre e emoción propia da primeira vez. O aire cheiraba a terra mollada e o eco do lume aínda permanecía. Pero alí, entre as cinzas, a vida empezaba a renacer ante os seus ollos. Saltaban polos charcos, sentían a friaxe da auga nas pernas e aprendían a valorar o grande silencio do bosque, interrompido só polo susurro do vento, o canto dos paxaros que regresaban, a suave choiva e a cálida luz do sol que se filtraba entre as árbores carbonizadas. Eran aprendizaxes en libros, porque o bosque non necesita palabras escritas. Para saber máis da vida que non se ve, os nenos instalaron cámaras de fototrampeo nos sendeiros do bosque. Cando a noite caeu, as imaxes mostraron a saída dun ratiño de campo que compartía a tobeira dun coello. Dous pequenos compañeiros da terra, cada un coas súas necesidades, pero compartindo refuxio. O xabaril e o raposo fixeron acto de presenza, agochados baixo a lúa. Pola noite, os seres do bosque adoitan saír na procura de comida. De súpeto, descubriron nas súas cámaras unha criatura cazadora, mestura de intelixencia e camuflaxe, a garduña, sixilosa e áxil, unha depredadora pequena e feroz que se move entre a penumbra cunha habilidade sorprendente. Os nenos aprenderon que o bosque é unha rede complexa de vidas que se coidan e se respectan. Cantos segredos gardaba aquel bosque que estaba tan perto das súas casas. Os nenos regresaron coa emoción gravada no corazón. Aprenderan que o bosque, mesmo tras o lume, segue cheo de vida, de segredos e sabedoría tan antigos como a terra mesma.